Os casos de coronavirus baixan de forma generalizada na comarca. Tamén mantenen a tendencia baixa en Galicia, que hoxe registrou 1.600 novos contagios para un total de 38.600. A sexta onda segue en fase descendente no Barbanza onde todos os municipios contan cunha caída dos casos. Ribeira registra 27 contagios menos que onte e baixan a tos 815 a dúas semanas, mentre que a sete días ten 302, 15 menos. En Boiro hai 409 positivos a 14 días, 12 menos que no día anterior, e a unha semana hai 173, unha caída de 10 positivos. Noia contabiliza 309 contagios a dúas semanas, 12 menos que onte e 135 a 7 días, un descenso de 4. Por todo son ten 249 casos a dúas semanas, un menos que onte, e 110 a 7 días, 5 menos. A pobra rexistra unha caída de 15 positivos a 14 días, ata os 234, mentres que a unha semana baixan en 11, ata os 83. Rianxo ten 12 contagios menos a dúas semanas, un total de 226, e a sete días reducense en 12 a 277. En Muros hai 179 casos a 14 días, 7 menos que onte, e 65 a unha semana, unha caída de 5. Outes conta con 142 positivos a dúas semanas, 3 menos que no día anterior, e 38 a sete días, 8 menos. Lousame reducen dous os contagios a 14 días, que baixan a tos 57. Pero a unha semana mantéñense en 24. Galicia suma nas últimas horas 1.652 novos positivos e a cifra de casos activos segue a caer. Oxe, hai 38.640, 600 menos que onte. Nos hospitais galegos permanecen 663 persoas ingresadas por coronavirus, 22 máis que no día anterior, En planta, a topanse 600 las pacientes, 23 más que Onte, mientras que 44 están ingresados en cuidados intensivos, un menos que en la jornada anterior.